Os corchetes, o tempo que unen, dan un toque curioso á prenda. Por iso, nesta lección, imos coser un corchete deixándoo á vista. A maneira de coselo é a mesma que cando vai oculto. A diferencia está na posición das pezas. Tanto a presilla como o gancho van ao borde do tecido, pero dentro do mesmo. Cosemos o gancho co lombo contra o tecido para que os tecidos queden ao mesmo nivel e a prenda sente ben. E aquí está o noso corchete.